De feito, xa estamos recollendo, xa temos abaixo no hall, sabistedes, moitos produtos xa. Os membros deste colexio e os pais están sendo moi solidarios. Como dixo a compañera aquí, que íbamos a buscar a ver como iba a cousa, e xa iremos cambiando de alimento. Moi ben, pois non sei.